Eu son extravagante porque son dos poucos que fago eso. Pois bendita extravagancia, chamase Xosé Luís Vila, en breve será Sáhara Gaza Vila, como homenaxe a 2 povos masacrados. Estou metido en canta guerra perdida hai. Unha desas guerras súas é a Cociña Económica da Coruña. É socio e a maiores doador ocasional. Hai uns días entrou na praza de Lugo e comprou 4 postos enteiros de peixe e marisco. Llegó y se puso aquí delante y me dijo, ¿cuánto quieres por el puesto? Bueno, entonces yo, me quedé así sorprendida que yo no me lo quería creer. Ella no sabía qué hacer, entonces mi compañera dijo, venga, a pesar todo. Y nada, le pesamos, le limpiamos todo y se lo llevó. Nosotros también colaboramos y hemos aportado nuestro granito de arena. Hemos dado el precio casi de lonja. Hai produto variado, desde marisco hasta pescado. Sí, a verdad que era todo o que había, o que tiñan no mostrador esos postos. Sempre é sorprendente, non? Un detalle así que non é habitual. Pero se é certo que sabendo da persoa que ven, pois non é sorprendente. Rapante, pescada, peixe sapo, cigala ou percebe. 300 kilos do melloriño por valor duns 4.000 euros que foron dereitos para a entidade que alimenta cada día 1.500 bocas. A doación é porque é necesario. Eu son o máis egoísta do mundo. Quero que a cociña económica exista por si algún día a necesito. De egoísmos así, dito con toda a ironía, viven as entidades sociais. A actividade principal da cociña económica e a máis visible tamén é dar de comer a persoas e familias vulnerables. Pero a maiores ofrece lavandería, ducha diaria, asesoramento laboral, de saúde e tamén un espazo de esparexemento. Para moitos usuarios este é o seu único fogar. Aquí pois fan o almorzo, aquí se duchan, deixan roupa para lavar, comen despois aquí tamén. Temos unha especie de centro de día, o que sería a sala de estar de calquera casa, onde a persoa, entre a utilización de cada servizo, pode descansar un rato, ler un pouco. Servizos que requiren cartos, en total 1,5 millón de euros ao ano que se conseguen grazas a espíritus tan libres como a solidarios. Hai historias que parecen auténticos contos de Nadal. Un home de mediana idade cun diagnóstico de cáncer terminal que veu por aquí a dicir que ia deixar o seu legado á cociña económica. Tiña unha vivenda en propiedade e tiña uns aforros. Recordo o meu compañeiro Óscar Castro que lle caían as vaguas. A cociña conta con ingresos fixos como os dos socios que cobren o 40% das necesidades e o das administracións que ronda o 15%, pero queda case outro 40% que depende das doazóns e que agora, dende a eliminación dos fondos FEAD, son máis importantes que nunca para salvar o ano. Este pasado 2024 que baixaron un pouco as doazóns en especie de alimentos, sobre todo. A colaboración baixa un poquinho nestas épocas de un pouco de bonanza, cando se fala das crises, a xente se sensibiliza máis, non? Doazóns como a de Xosé Lois, que por certo nin é a primeira nin será a última, altera a folla de ruta tan rigorosa que levan na cociña, onde todo vai medido ao milímetro. Que ir adaptando os menús, non? O pescado, nos pescados poñemos habitualmente, entonces se vai a conxelar, e o marisco, pois bueno, vaise adoptando dentro dos nosos platos con arroces e con eso, para planificar moito mellor os nosos gastos, a veces é mellor solicitarnos que o que precisamos nas nosas despensas. En Galicia, case unha de cada 4 persoas vive en risco de exclusión social. Son máis de 600.000 persoas. O traballo das entidades sociais é fundamental para que vivan cun mínimo de dignidade e cun obxectivo último, que o usuario deixe de selo e se converta tan só en amigo ou en voluntario.